Asistimos ayer en el Pleno de la ciudad a un caso de suicidio político por parte del PSOE local. ¿Se hicieron los socialistas de la ciudad el harakiri al aliarse con Jácome en la aprobación de una inyección de casi 26 millones de euros? ¿Cómo es posible semejante volantazo en el caso de un grupo, el socialista, que lleva años denunciando, incluso en el juzgado, la caótica gestión del alcalde? ¿Cómo es posible en un grupo que en junio del año pasado quiso promover un pacto de concordia con PP y BNG para echar a Jácome con una moción de censura? Y una pregunta final, tanto PSOE como PP, que en verano facilitó la aprobación de presupuestos, ¿han dejado solo en la oposición a BNG? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2469 de En Portada, un espacio que pretende abordar las cuestiones palpitantes de cada día y que para ello cuenta con 3 invitados de primera línea. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal coincide con el gran tema de debate de este programa. Dice así: el PSOE dinamita su credibilidad apoyando la caótica gestión de Jácome al refrendar una inyección de 25,7 millones, un montante que asegura el rumbo del mandato a Democracia Ourensana. El diario refleja que a la votación de ayer en el Pleno solo asistieron 3 de los 6 ediles socialistas y que 2 horas después un histórico del socialismo, José Ángel Vázquez Barquero, dejaba su acta de concejal. La imagen de portada es para el foro La Región, protagonizado por el magistrado de la Sala Civil y Penal del Alto Tribunal Gallego, Fernando Alañón, que calificó el sistema judicial de ineficaz e ineficiente. Por su parte, el juicio sobre el incendio de Chavasqueira remató ayer con la petición de libre absolución para los 2 acusados por parte de la Fiscalía. Para analizar estos asuntos contamos con nuestro analista Antonio Troitiño. Benvido, Antonio. Moi bo día. Tamén contamos co voceiro do BNG no Concello de Ourense, Luís Seara. Benvido, Luís. Hola, moitas gracias, benvido. E por último contamos coa presidenta dos veciños da Ponte, Olga Giralde. Benvida, Olga. Bos días, moitas gracias. Ben hallado. Sin más dilación, arrancamos con el primer tema del día, para lo cual vamos a hacer una breve introducción al hilo de la crónica publicada por Brais Iglesias hoy en La Región. Dice así: el Concello de Ourense vivió ayer un pleno extraordinario que culminó con un giro de guión imprevisible. La oposición, que comenzó unida tumbando la primera modificación de crédito, un expediente que mezclaba fondos para fiestas y convenios sociales, pues se fracturó en la votación final, donde el PSOE, solo 3 de sus 6 ediles estaban presentes, rescató al alcalde para aprobar un paquete de 25,7 millones, desatando un terremoto político. El paquete, el crédito de 25,7 millones, servirá para cofinanciar las obras incluidas en el plan que acaba de recibir 8,4 millones de euros del Gobierno de España, correspondientes a los fondos FEDER. Son partidas de movilidad e infraestructuras, 11,4 millones, parques y zonas verdes, 5,8 millones, pago de sentencias, 4,6 millones, contenedores, 3 millones, urbanismo, 0,8 millones. La socialista María Fernández argumentó que la ciudad precisa de investimentos y que quieren desenmascarar al alcalde y demostrar que no va a ejecutar las inversións. Non é un problema de cartos e financiamento, é un problema de vontade política e electoral, espetou a Jácome. El estupor se apoderó del salón de plenos. Jácome alabó al PSOE por su responsabilidad de ciudad, ejemplaridad y cooperación ciudadana. Antonio Troitiño. Non sei se empezar, se marcharme. Eu recordo
unha vez un episodio persoal dentro do PSOE tamén, que un compañeiro decía a outro, por Dios, non me defendas, así non me defendas, cando me defendes ti malo. É dicir, si ao PSOE lle dio ao alcalde que non era boa, evidentemente é moi preocupante. A historia reciente do PSOE na cidade de Ourense é tremenda, ou a non tan reciente, non? É dicir, calquera vez que hai alguén con unha certa capacidade de liderazgo, hai detrás alguén que toma a decisión de eliminalo, apartalo, etc. etc. Así se veu escribindo históricamente os pasaxes do Partido Socialista, e o de onte, ademais, a min, a parte de encherme de incredulidade, de tristura, porque ao fin son un ciudadano de Ourense e vivo esta situación, e os meus fillos traballan fora de Ourense porque aquí non hai onde traballar, etc. Entón, padezco isto, e padezco moi intensamente, porque son unha persona que vivo intensamente a realidade social na que vivo. E a explicación, eu entendo que o redactor non a sabe transcribir, non creo que eso pudera suceder. É dicir, parece imposible que alguén poda decir cásome contigo para demostrarche que non te quero. É dicir, eu votoche favorablemente un crédito para acreditar que non se vai executar. Oiga, vámoslo facer de xeito preventivo, facámoslo en sentido contrario. Votémoslo en contra e pactemos con Bloque e Partido Popular, que os tres teñen bastante responsabilidade na situación na que nos atopamos, e saquemos a este señor da alcaldía, que nunca debeu haber chegado. Pero esta situación é terrible. E despois, tamén lín na región, supoño que, se iso é certo, ás 3 da tarde é tarde xa, para que, cando vostedes din que Madrid e Santiago non están contentos con esta situación, todo o que sea pasar das 3 da tarde sin ter tomado unha decisión drástica é tarde. A situación do PSOE, con un candidato que non compareceu nunca máis no pleno do Concello de Ourense, nin se sabe se está políticamente, quero decir, vivo ou morto, isto é unha situación insostible absolutamente cando vivimos en un momento de caos absoluto. E agora non acuden ao pleno 3 concelleiros, 3 votan a favor con esos argumentos. Realmente eu creo que o PSOE non creo que queira concurrir ás próximas eleccións, supoño que renunciará a poñer candidato ás próximas eleccións ou algo, e pois habrá que adherirse todos, en vez de facer xa unhas eleccións, facemos unha aclamación, xa como pois, alcalde in eternum, aforramos os cartos dos plenos, non insultamos a ciudadanía, e isto, a verdade que me encontro como sobrepasado, é tan palmario, tan evidente, tan atroz. Como pode suceder e non teña sucedido nada, repetindo da sucesión demasiadas veces? Luís, como pode suceder? Bueno, eso terá que explicarlo o Partido Socialista. Eu comprenderá que non vou a entrar a xulgar o que fan o resto dos grupos. Bastante me chega con atender o que facemos nós, intentando movernos sempre na coherencia que é complexa e complicada, e os demais terán que dar as explicacións. Eu o que si podo falar é que, bueno, foi sorprendente, efectivamente, houve un xiro de guión inesperado, tanto por parte do Partido Popular como por parte do Partido Socialista, especialmente. A min sorprendeume a posición do Partido Popular, eu onte dixen no pleno que era máis por un ataque de cornos que por outra circunstancia. Alguén lle debeu decir que iban tamén cara ao precipicio, que ou daban un golpe de timón ou a rocha estaba a poucos metros, e intentarán agora, bueno, pois soltar amarras con Jácome cando eles son os verdadeiros responsables de que Jácome sexa alcalde. E eu nego a maior que decía Antonio, eu non sei cal é a responsabilidade do BNG en que Jácome sexa alcalde. Eu quero recordarlle ás veciñas e veciños que cando nos chamaron para falar da moción de censura, nos deixamos asinada a asinatura número 14 e que os demais se puxeran de acordo para poder sacar a Jácome da alcaldía. Por tanto, a responsabilidade do BNG non foi nunca por a Jácome na alcaldía, e cando tivemos a posibilidade de asinar a moción de censura, a asinatura 14 do BNG xa está nun papel. Por tanto, nós non temos ningunha responsabilidade, e eu, desde logo, non asumo ningunha responsabilidade en que Jácome sexa alcalde. A partir de aí,
Bueno, nos, con relación aos expedientes, dixemos que non nos gustaba a forma e maneira en que se presentaron. De feito, fomos o único grupo que presentou unha alternativa a ese expediente dos 25 millóns de euros. Se ese expediente viña troceado, podíamos buscar acordos, non? Hai cuestións cas que nós estamos de acordo e me imagino que calquera veciño ou veciña estará de acordo en que haxa investimentos para a cidade. Hai cuestións cas que estamos radicalmente en contra e por eso entendíamos que non podían facer parte dun mesmo paquete, non? O alcalde, desde logo, non tivo en conta a nosa proposta, o resto dos grupos non dixeron nada. O Partido Socialista naquela reunión dixo que non facía causa de si tiña que ser un único expediente ou varios, e o Partido Popular quedou absolutamente calado, e onte tamén me chamou a atención que pedira a retirada do asunto da orde do día porque non lle gustaba que viñera un expediente en lote. Bueno, estas son as contradicións da política que tamén convén decir. Estes dous expedientes, desde o noso punto de vista, tiñan unha cuestión dunha enorme relevancia respecto de outros expedientes que facía moi difícil que se puderan apoiar. Os dous técnicos, tanto o órgano instructor como o órgano fiscalizador, coincidían en que de aprobarse eses expedientes puñase en risco a regra de gasto e o principio de estabilidade orzamentaria. Eso pode quedar moi ben, pero para que a xente nos entenda, eso pode implicar que o Concello se vexa abocado a ter que ir a un plan económico financiero e que, por tanto, se poñan en risco a prestación dos servizos básicos fundamentais e obrigatorios para o Concello. E, por tanto, nós eso tamén o puxemos de manifesto dicindo que, ollo, que aquí non hai ningún contrainforme, como si aconteceu en outras ocasións, que diga que eses técnicos non teñen razón. E despois hai outra cuestión que para nós tamén é importante, non? E foi tamén un dos motivos polos cales nós rexeitamos de plano estes dous expedientes. O que se pretende basicamente por parte de Gonzalo Pérez Jácome e xa se ten producido en outras ocasións, por eso non entendo moi ben que o que decía agora Antonio, non? De que o Partido Socialista vai a ver si aprobándolle o expediente cumplen ou non cumplen. Non, é que Jácome xa non ten cumplido en outras ocasións. Moitos dos expedientes que se teñen aprobado no Concello, despois non se executan. Moitas das cuestións que se aproban nos expedientes non se executan. E iso ten acontecido nos últimos 6 anos desde que Jácome está na alcaldía. Por tanto, esa experiencia xa a temos, por tanto, non sei por que esa xustificación, non? E o que quere é, evidentemente, chegar ás eleccións municipais, a precampaña das eleccións municipais, con un diñeiro importante para facer a súa campaña electoral. Como non vai a poder executar prácticamente nada do que se aprobou onte neste ano, vai no incorporar para o ano seguinte, co cual, o que acaba de pasar é que lle acaban de facer a campaña a Jácome. E eu tamén quero decir outra cuestión. O alcalde non está aquí por unha maldición bíblica, está aquí porque o vota a xente, pero o mismo que o vota a xente tamén pode decidir que hai outras alternativas a Jácome, non? Por tanto, tampouco deamos por feito de que Jácome vai a seguir sendo alcalde, porque as cousas non están escritas e se escribirán cando chegue a campaña electoral e a xente vai ás urnas a votar. Olga. Bueno, estou escoitando a Luís e digo, non sei se o alcalde é bo ou malo. O que si sei é que a oposición, e con perdón, sodes pésimos. E vos meto os 3 grupos. Non hai poñedeslle en bandexa sempre e tendes que entender que é o máis listo de todos, porque ele sempre sale vitorioso. Que vos pasa aos outros 3 grupos? Non o sei. De repente, vades a un pleno, sodes oposición e dices que vos sorprendeu, o sea, vades por libre cada un. Para facer unha oposición forte habrá que ceder e facer... Pensar o que vades facer os 3. Chegades coa sorpresa, eu non sei se foi no anterior ou no anterior, que tamén o PP, non me lembro do que votaron, e lle sorprendeu a eles mesmo, a eles dentro do grupo,
creo que foi Javier o que se pronunciou, e estaban sorprendidos os outros, porque se lle viu na cara. Home, onte salimos estupendo, porque o alcalde miraba para vos, non miraba para arriba, non había nadie no pleno, ni siquiera se enterou de que había pleno extraordinario, e non vos puseste nerviosos ningún. Ala, eu sigo dicindo que é o máis listo de todos, porque o fai como quere. E vos, Entón o problema de que Jácome sexa alcalde a oposición. é por oposición. Home, Bueno, pois... cantos o den na oposición e cantos ten o alcalde? Entón, segundo vostede, nós o que teríamos é que pornos de acordo entre os tres grupos para facer un frente común contra Jácome. Home, eu creo que o que terá que facer cada grupo é rendir contas do que fai e do que non fai. O Bloque dá contas do que fai. Nós, por exemplo, non lle votamos a favor dos orzamentos. O Partido Popular permitiu que saíran adiante os orzamentos. O Partido Socialista acaba de desencallar un expediente de modificación de créditos de 26 millóns de euros. O Bloque non. Entón, oiga, perdone, pero non nos pode meter a todos no mesmo saco. Porque é que ese argumento é un argumento moi perverso que o que acaba provocando é que a xente efectivamente diga, bueno, pois os demais son unha merda, quedémonos co que hai. E eu, desde logo, eso, primeiro, nin o comparto, nin o permito. O sea, aquí haberá que xulgar o que facemos cada un de nós. E haberá que xulgalo con argumentos. Non ides alí e non facedes nada. Os argumentos son, Luís, porque se sodes 17 contra 10 e eles van ver a todos, é que é máis inteligente por demais. Pero que non puxo aí? Quen pactou con el para que sexa alcalde? Foi o Bloque. Eu non era concellal, non sei se o votaría ou non o votaría, pero eu non era concellal. Eu pregúntolle, e non quero polarizar o debate, pero Jácome está aí porque votou o Bloque. Non faga así, diga sí ou non. Jácome está aí porque votou o Bloque ou porque o Partido Popular pactou con el no mandato pasado e volveu a pactar con el neste mandato. Eu hai cousas que non entendo. Porque, claro, decir que... Porque o mellor ahora está temblando a Diputación que tanto se defendía. Bueno, eu non falo da Diputación. O que pasa na Diputación xa pasará, si pasa. Eu digo que Jácome está aí porque o Partido Popular quixo que fora alcalde no mandato pasado e no actual. E o Partido Popular, a pesar de que escenificou onte este desencontro que xa veremos se é temporal ou non, o Partido Popular non ten o máis mínimo interés en que Jácome deixe de ser alcalde, porque Jácome é funcional aos intereses do Partido Popular, porque son o mesmo, e porque despois das eleccións municipais vai haber unhas eleccións galegas, e aí tamén xa veremos o papel que xoga cada un. Por tanto, mientras Jácome sexa funcional aos intereses do Partido Popular, o Partido Popular non o vai deixar caer. Entonces, tesme que reconocer, Luís, tesme que reconocer que o problema voso non é co PSOE, porque que o estás deixando claro, e por eso non chegades a nada, que non teño interés en que cheguedes ou non cheguedes, non me afecta. Non me afecta a min personalmente. O problema é que non goberna o Partido Popular, porque pum. Ese é o gran problema. O Partido Popular é parte do problema, é responsable desta situación. Como vamos a deixar nós que quen xenerou este problema sexa ahora o que desencalle o problema? Pero en que país vivimos? Nós o que dixemos é, póñanse de acordo, ten que gobernar o Partido Socialista e a partir de aí nos deixamos a nosa asinatura na moción de censura. Home, é que é un pouco de chiste, o sea, eles permiten que Jácome sexa alcalde e despois, por intereses partidarios, nos din, no, ahora queremos sacar a Jácome da alcaldía, pero asumimos nos a alcaldía. Non, home, non. Vos tendes unha responsabilidade, ides un pouquiño ao rincón de pensar, e cando vallades ao rincón de pensar... Ao fin o pueblo dirá, e mirades se é inteligente, non? Que estábase sin subvencións, estábase sin cursos para asociacións e demais, e onte aprobáronse e empezaron a pagar as subvencións. Entonces as asociacións vainas a ter contentas, e me imagino que a xente, por ende... Pero que cursos pagaron? Vostede sabe que se aprobou onte no Concello? Eu sei que están pagando as subvencións. Onte aprobouse unha partida de 40.000 euros para as asociacións de veciños, naquel di que hai un cambio de paradigma, é dicir, a partir de agora, os cursos que antes pagaba o Concello van nos ter que pagar as asociacións cos cartos que lle dá o Concello. E eu pregunteille, vostede falou cos representantes veciñais para preguntarlle se lles parecía ben, mal ou regular?
Sí. Falou con vostede que representa unha asociación de veciños Non falou e comigo, que iba a haber ese cambio de paradigma no modelo de subvencións Luís, coas asociacións? comigo é o meu traballo e se nós conseguimos ter 20 e tantos cursos na semana, as demais asociacións que o fagan. Bueno, Jácome é fantástico. No, eu quero nunca polarizar o debate porque tamén está aí Troitiño, pero a min ese discurso pareceme moi perigoso porque ao final o que estamos é condicionando a veciñanza de Ourense a que non hai ningunha alternativa a Jácome. E iso é mentira, absolutamente falso. O BNG é a alternativa a Jácome. Lle guste ou non lle guste a dona Olga. Deixaron vos solos? Bueno, non sei se nos deixaron solos. Nos hai moito tempo que somos alternativa a Jácome e vámoslo seguir sendo. Antonio, ti hai anos tuveche cargos orgánicos importantes no Partido Socialista desta cidade. Como interpretas este cambio de guión? Que crees que poido pasar aí? Cando un ten algúns anos, ten dúas opcións. Unha facer como a Miguel Ángel, o mamarracho que dixo outro día en sede judicial, que il como tiña o pelo blanco non dixo en que lugar, xa sabía o que iba a pasar e por tanto podía adiviñar, etc. E outra é volver cara atrás con certo espírito crítico e con unha perspectiva do que leva pasado. Pero iso tamén ten o risco de falar do seu libro. Eu só lle podo dicir que na miña existencia no Partido Socialista, nun momento determinado, que algún axente social se prestou a un xogo político bastante indigno, o meu partido presionou de tal modo a miña situación política que fun ao fiscal a autodenunciarme, porque se me imputaba a comisión de algún ilícito que era absolutamente falso. Entreguei os expedientes do Matadeiro e da concesión dos locales do Parque da Ponte para que o fiscal me investigara. Sabe o que dixo algún ilustre militante do Partido Socialista que ainda ten a muller en cargos de responsabilidade hoxe? Dixo, eso non é suficiente. É dicir, alguén que acude á Fiscalía para que o investiguen e aquilo non era suficiente no meu partido. O Partido Socialista é un partido en Ourense absolutamente cainita e foi masacrando total e absolutamente as persoas que tiñan responsabilidade política e foi deixando un campo ermo ata chegar á situación de hoxe. Inexplicable, pero eu creo que, por exemplo, o que estaba sucedendo aquí hai un momento pareces un pouco ao que sucede no Pleno. Eu creo que estamos obviando o tema esencial que é a situación desta cidade e a situación da oposición no Concello de Ourense. É certo, Luís, que hai responsabilidades distintas. Pero sendo certo que hai responsabilidades distintas, ninguén de vos está exento de responsabilidade primeira de que Jácome se sentara na alcaldía este ano. Eu, cruzándome contigo na calle do Paseo, antes de que se constituíra esta corporación, nun tono casi doctrinal, explicábame que o BNG non iba a falar en ningún dos casos co Partido Popular con carácter previo á constitución deste pleno. O Partido Popular era o grave problema do Concello de Ourense, etc. Con todas aquelas non conversacións, etc., xustificouse que o Partido Popular terminara apoiando a Jácome. A min personalmente. Non me cabe ningunha dúbida de que o Bloque Nacionalista Galego é un actor principal e importante na política galega. Creo que moi errado no caso do que sucede no Concello de Ourense, porque se permitiu que eso sucedera, ou por lo menos non se puxeron as ferramentas necesarias para que eso non sucedera. Pero agora hai outra cousa que me preocupa máis, moito máis. Eu creo que cando un está metido nunha institución, dedícase a leer os papeles que pasan na institución. Pero agora mesmo hai uns problemas tremendos na cidade de Ourense. Por exemplo, o transporte urbano. No último pleno ordinario houve unhas mocións que eu creo que ningún dos que estades aquí sodes capaces de recordar máis que os autores das mismas e non se convertiu en asunto central o transporte público na cidade de Ourense. Como é posible que un alcalde se dedique ir nas noites de insomnio a diseñar por onde vai o autobús? Cada mañá o cambie para onde lle dá a gana e diga que de aquí ao mes de marzo seguirá habendo cambios. É dicir, eso ten que ser un tema central e hai que mobilizar a cidadanía de Ourense. Difícil. Xa o sei, moi difícil. O outro día, hai un periódico que está aquí na súa cabeceira encima da mesa, na que decía que se está facendo un plan especial
para facer 500 viviendas, non sei cantos colexios, un área comercial e non sei cantas cousas. Un plan que desde logo a ciudadanía descoñece total e absolutamente a que obedece, descoñece total e absolutamente que non implementa, non se sabe que intereses favorece, e hai un plan xeral de ordenación municipal que en teoría se vai a aprobar próximamente e iso extraíse con carácter previo do plan xeral de ordenación municipal. E o debate na ciudadanía está ausente. Esa é a realidade do Concello de Ourense a día de hoxe. Luís. Bueno, e que dá a sensación de que non somos o touro que matou a Manolete, non? Eu, desde logo, asumo as responsabilidades cando as teño. Eu que non podo asumir en nome do meu partido unha responsabilidade que non me corresponde, porque nós non votamos a Jácome. A Jácome votou no Partido Popular. A partir de aí podemos facer as cábalas que queiramos. E o do Partido Popular, o que está intentando instalar na sociedade, é de que é unha responsabilidade compartida. E é mentira, e nós non podemos comprar ese relato, Antonio, porque se compramos ese relato, efectivamente, non hai alternativa a Jácome. E hai alternativa a Jácome. Cando non hai alternativa, é aqueles que pactan sistemáticamente con Jácome para que estea na poltrona, non? E despois intentan esconderse e botarlle a culpa aos demais. Falabas agora do tema dos autobuses. Bueno, eu non sei se ese debate que xa demos 50 veces no pleno ten que volver ao pleno, seguramente sí. Eu o que che podo decir é o que fai o Bloque. E se visitas ou vas polas paradas dos buses, é probable que vexas a min e a compañeiros cunhos chalecos amarelos falando coa xente recollendo sinaturas. Porque está moi ben ir ali ao pleno a defender as nosas posicións, a pôr en cuestión, efectivamente, que o que acaba de facer o alcalde é un auténtico disparate, pero a min pareceme máis importante estar na rúa coa xente, escoitando a xente e recollendo o seu malestar. Porque moita xente que nos asina non ten nin redes sociais, nin posibilidade de mandarlle WhatsApps ao alcalde. E o papel das asociacións de veciños en todo isto, eu creo que tamén é para analizar. É para analizar. E o por que pasan as cousas que pasan en Ourense, ou por que non pasa nada en Ourense, e por que eso tamén explica que unha persona como Jácome sexa alcalde, tamén é para analizar. Absolutamente de acordo. O papel, por exemplo, dos empresarios. Absolutamente de acordo. Como é posible que non se estea falando da entrada do AVE en Ourense, non? Dun tema tan central, tan importante, crucial para o vivir do Ourense. Onte falábase aquí de que as mercadorías teñen que efectivamente piden aos empresarios que se veñan por polígono, algo que o BNG ven defendendo desde o principio dos tempos. Pero eses debates non se dan, eses debates teñense dado no Concello. Pero hai que sacar os debates das paredes do Concello. E nós o que intentamos é estar a pé de rúa coa xente, facendo política pois da que lle chega a xente. O resto, pois os plenos do Concello veos que nos ve, os periódicos leos que nos lé, e iso non é suficiente. Bueno, é o que intentamos facer, pero insisto, ese debate ou esa percepción que se está intentando instalar na xente, e eu teño escoitado moitas veces, de que en la posición somos todos iguales, que non hai alternativa a Jácome, a min pareceme que é a parte de injusta, perversa, porque acaba provocando que efectivamente se instale no subconsciente colectivo a idea de que é el mal menor. E o Partido Popular non é o mal menor. O Partido Popular é o responsable desta situación. Por tanto, non podemos escoller entre Jácome e el mal menor. Non. Luís, unha pregunta moi concreta. Hoxe, un día despois do pleno, consideraste que o BNG ahora mismo é a única oposición a Jácome? Bueno, eso non o teño que decir eu. Eso sería petulante pola miña parte. Eu o que digo é que nós, desde hai moito tempo, somos a oposición a Jácome. Sendo unha oposición, e parece que Luís quere como dicir que as asociacións, eu presido unha e non me arrepinto delo. Eu pasei esta mañá ás 8 menos algo da mañá por As Caldas e deume verdadeiramente unha sensación de vivir noutro país. A porta da iglesia, en plena senda verde, non sei que, había xente dormindo. Detrás onde eu vivo,
todo na beira do río, xente dormindo. Eso preocupa-vos a cualquera da oposición? Porque eu non oigo decir nos plenos, e eso sí que é máis preocupante que caixa unha rúa máis bonita, menos bonita, ou caixa un edificio máis ou menos. O que se está vivindo en Ourense do río para non é o mismo que do río para cá. Entonces, a oposición que vai a recoller asignaturas, pero sabes o que cando levaron 1.400 firmas a Jácome? E o dixo ademais, e aí tiña razón. Estos 1.400 asignantes utilizan o autobús? Non. Entonces, hai outras formas que non son esas, pero Ourense estamos a anos luz, desgraciadamente. Desgraciadamente. Mira, as asociacións de veciños fan un papel enormemente relevante e sobranceiro. Representan a un colectivo e chegan a donde a administración ás veces non chega e detecta problemas que a administración non detecta. Estou dicendo unha hora. Agora, o nivel de entreguismo do tecido social ao actual goberno municipal é para estudiar. E aquí neste xornal, La Región, outro día alguén publicaba un artigo que é para enmarcar, non? A respecto das bondades deste goberno municipal coas asociacións de veciños as que hasta hai moi pouquiño tempo insultaba recurrentemente, non? Entón, bueno, digo que todos temos que facer efectivamente análise do que facemos, temos que facer seguramente autocrítica, nos facémola permanentemente. Eu estou convencido de que moitas das cousas que facemos pois son mellorables, pero tamén eu creo que hai que ser xustos, hai que ser xustos e hai que avaliar o papel que cada un de nós xoga no momento concreto e nestas circunstancias concretas. Porque dicir que toda a oposición é unha merda, a min, con todos os respetos, me parece que é dunha enorme injusticia. E cando se fala da oposición, dígase que oposición, porque cando nos facemos as cousas mal e nos sinalan, pois evidentemente temos que admitilo, porque isto é democracia. E en democracia hai que admitir a crítica, especialmente cando é constructiva. Bueno, antes de despedir o programa, imos facer unha ronda, un titular rápido, unha conclusión rápida. Antonio. Si, nada, quero decir, Luís, antes de nada, non toda a oposición é igual, non toda a oposición ten a mesma responsabilidade, pero alguén ten algunha responsabilidade tamén. Nese sentido, o Bloque Nacionalista Galego é evidente que ten moita menos responsabilidade, sobre todo despois do último que pasou co resto, pero en todo caso, eu creo que tamén hai que facer unha reflexión. Estamos a 2 anos das próximas eleccións, ou somos capaces de estar significándolle á sociedade nos temas que a sociedade demanda que hai unha alternativa e que esa alternativa é posible e que esa alternativa é creíble, ou non existirá esa alternativa. A ciudadanía e o tecido social, evidentemente estou contigo, que é moi responsable ou a responsable primeira do que está sucedendo. Luís. Bueno, eu quedaríame cunha frase e é que hai futuro, hai alternativa. Olga, tes que pechar. A frase para pechar é que, por favor, fagades oposición no Concello e a fagades polas rúas e vexades a xente que está por aí tirada. Hai que buscar algo, hai que facer algo, e sodes culpables todos, serémolo todos, pero eu non estou no Concello. Entonces, e eso sí que é grave, Luís. Vos levades pan a vosa casa todos os días e esta xente, por os motivos que sexan. Cando se fala de debates, simplemente lembrar que hai 4 meses, 5 meses, debateuse unha moción no Concello sobre o senfogarismo. Bueno, quero dicir que todo é opinable, pero os debates danse. Outra cousa é que os debates se trasladen á sociedade. E a min iso é o que máis me preocupa, efectivamente, que o que falamos ali dentro daquelas 4 paredes acabe trascendendo ao conxunto da sociedade. Hasta aquí en portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade e na nosa provincia na web da región, laregión.es. Agardolles aquí o vindeiro luns ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.